señor Sánchez. Esta é unha curiosa comparecencia sentada a teor de como vai o debate sobre tres P's: corrupción, inestabilidade e militarismo. Sobre corrupción, mantemos o que sempre afirmamos: é preciso ser implacáveis coas prácticas corruptas, afecten quen afectaren e teñan as consecuencias políticas que tiveren. Sabemos perfectamente que o PP é en sí mesmo un pozo de corrupción e que, a pesar diso, utiliza esta cuestión como arma arreboladiza contra o goberno. Por iso, a nosa exixencia é para todas as forzas políticas. É necesario combater a corrupción e asumir as responsabilidades a que houber lugar, sempre. Sobre a inestabilidade, deixo sentadas dúas cuestións. O BNG nunca vai facilitar un goberno das dereitas ultras. E, ademais, queremos que a legislatura continúe e poida acabar no tempo previsto. Por qué? Porque temos asinado un acordo de investidura que queremos que sexa cumprido na súa totalidade. Agora ben, ningunha destas dúas premisas implica un cheque en branco para o seu goberno. A condición é precisamente que vostedes cumpran coa Galiza. E é verdade, señor Sánchez, que cumpriron parte do acordo co BNG, mais fica aínda moito por cumprir e xa ultrapasamos o ecuador da legislatura. Máis investimento en infraestructuras e servizos ferroviarios, xulgado de violencia sobre a muller en todas as cidades galegas, máis financiamento á dependencia, mellores servizos públicos, avance na normalización do galego na Administración Xeral do Estado e no uso nos medios de comunicación públicos, transferencias das competencias pendentes, etc. E non nos serve o pretexto de non haber orzamento do Estado. Vostedes, nun día, sacaron da chistera unha partida de 10.400 millóns de euros. Iso sí, era para gasto militar. Pois para nós, para o BNG, o gasto civil, ou mellor dicindo, o investimento civil, é ben máis importante. Hoxe, vivenda e emprego son os principais problemas con que se encontra a mocidade galega á hora de construir un proxecto de vida no propio país. As enormes dificultades para acceder a unha vivenda súmase a falta de oportunidades laborais nun país como a Galiza, pouco industrializado e que continúa vendo como fechan empresas e se perden postos de traballo. E a consecuencia é que a mocidade galega do século XXI continúa, como a do século XX ou do XIX, a ser víctima da inmigración forzada. Por iso entenderá que para o BNG garantir o dereito a unha vivenda digna e a un emprego adecuado para os mozos e mozas galegas é a prioridade e non a corrida aos armamentos e a escalada belicista en que está inmersa tanto a Unión Europea como o propio goberno español. Non tanto, nos acordos do Consello de 23 de outubro, repare, figuran 21 puntos sobre a defensa e a teórica autonomía estratégica europea e apenas 2 sobre vivenda. Para que? Para constatar que é un problema e para avanzar que haberá que facer un plan ao respecto. Veremos se ese plan chega a ser feito. E digo teórica autonomía porque vostede chegou a ese Consello anunciando que o Estado español comprará armas aos Estados Unidos para as entregar a Ucraína. Esa declaración, señor Sánchez, é unha autoemenda aos seus propios argumentos con que tentaba rebater as críticas que desde forzas pacifistas e antiimperialistas como o BNG facíamos ao plan Rearme Europa e a implicación do Estado español nel. Vostede argumentaba que non se trataba de comprar armas aos Estados Unidos, senón de reforzar a autonomía europea e crear emprego en Europa. A ilusión, para quen quixese caer nela, durou pouco, exactamente o mesmo que tardou Trump en reclamar máis gasto militar e mesmo en presumir que a guerra de Ucrania iba a ser un grande negocio para o complexo militar e industrial norteamericano. O BNG, vostede sabe, o aposta por abandonar a vía belicista e a escalada armamentista para destinar os recursos a mellorar os servizos públicos, a calidade de vida e o benestar da cidadanía das clases populares e dos nosos povos. Porque, ademais, e con isto acabo, resulta enervante comprobar como toda a retórica belicista frente a Rusia se converte en amáveis pedidos de contención, mesmo comprensión e até colaboración cando se trata de Israel, que a pesar do chamado acordo de paz continúa a bombardear e matar homes, mulleres
e crianzas palestinas tanto en Gaza como en Cisxordania. É preciso parar dunha vez por todas o criminal Estado de Israel, parar o xenocidio, por punto final á limpeza étnica e a ocupación para garantir que o pobo palestino poida vivir en paz e en liberdade en toda a terra de Palestina. Paz e liberdade tamén para o pobo saharaui deben rectificar e para todos os povos do mundo. Moito obrigado.